Cun caluroso aplauso foi recibida a coral polifónica Ecos de Ulla, cando este domingo subiu ao escenario do Centro Sociocultural de Monterroso. E é que ofrecía un concerto moi especial, o da conmemoración do seu 40 aniversario, no que os actuais integrantes estiveron acompañados por varios dos antigos membros que pasaron pola formación desde a súa creación. O público encheu o salón de actos para participar nesta sentido homenaxe á coral, que é unha das grandes embaixadoras do concello monterrosino e da comarca da Ulloa. Algo que destacou a deputada de Turismo, que non quixo perder este emotivo encontro que contou ca colaboración da institución provincial. Ademais, Pilar García Porto participou xunto co alcalde na entrega de placas conmemorativas aos integrantes da coral que asistiron ao acto. A celebración tamén incluía a proxección dun audiovisual no que se fixe un repaso pola historia da formación e lembrouse con moito agarismo aos seus directores, como Manuel Gato, que foi o primeiro, ou Enrique Alvarellos. A coral polifónica de Ecos de Ulla naceu en 1985 cando ofreceu o seu primeiro concerto na igrexa parroquial de Monterroso. Os seus veciños e veciñas recoñeceron hai uns anos o seu labor dedicándolle o nome dunha rúa da vila de Monterroso. Dispuestos a entregarnos los primeros.